benvida desde Roma, Italia. Atopámonos no Coliseum romano, gran icono da Roma imperial, é lugar de grandes gladiadores. Para desearvos unhas felices festas, feliz Navidad, feliz Nadal, bon Natale. E que mellor forma de facelo que cantando unha paseniña na nosa lingua de orixe. Adeste fideles, leti triunfantes, venite, venite, in Betlem, natum vidente, regiam angelorum, venite, adoremus, venite, adoremus, venite, adoremus, Dominum. Estou aquí, no porto de Baiona, diante dunha réplica da carabela Pinta que arribou neste porto galego ao regreso do descubrimento do Novo Mundo. A viaxe de volta foi moi longa. Despois de sufrir temporais e tormentas, chegou a este porto de Baiona e aquí a tedes toda fermosa. Son o capitán Martín Alonso Pinzón e honrame participar co almirante Cristóbal Colón e con outros valentes mariñeiros no descubrimento de América. Dende aquí, dende o porto de Baiona, quero vos nestas datas felicitar o Nadal. Espero que vos acheguedes a esta vila para ver a carabela, a Pinta e gozar da beleza incomparable desta contorna. Os nenos e as nenas de quinto A felicitámosvos as festas navideñas dende a rúa Vigo Street, que está en Londres, capital de Inglaterra. Aquí falase o inglés. Vigo Street é unha rúa que se atopa cerca de Piccadilly Circus, en pleno corazón de Londres. Memora a batalla de Rande en 1702, na que a armada inglesa venceu os galeóns ibéricos durante a guerra sucesoria polo trono español. É unha rúa curta, de 200 metros, pero aparece 20 veces escrita ao longo da vía. Aquí hai dende unha tenda de alfombras ata un restaurante, pasando por unha boutique e unha pastelería. Hai moitas teorías sobre que pasou co tesouro que levaban os barcos, pero, pouco a pouco, desvelaremos todas as dúbidas. Desexamos que pasedes unhas boas vacacións. Bon Nadal desde Londres! Merry Christmas from London! Somos os nenos e nenas de quinto B. Estamos en Vigo, xusto na estatua de emigrante. Este é o lugar onde hai máis de 80 anos os emigrantes saían en barco cara aos seus destinos. E este é o noso tema deste ano, a emigración dende Vigo. Moitos eran os lugares onde ia. Venezuela, Cuba, México, Brasil, Suiza, Alemanha. Por iso agora damos paso aos nosos ben queridos amigos de Venezuela. Hola amigos de Vigo, estamos en Caracas, a capital de Venezuela. Aquí falase español. Nosos avós eran galegos, de Vigo. Viñeron a este país en busca de traballo. E agora nos seguimos aquí, pero o noso corazón está aí, en Galicia. Dende aquí queremos desexarvos Bon Nadal e que lembredes as xentes que tiveron que marchar a outros lugares por mor da guerra ou como consecuencia da falta de traballo. Esperamos que pasedes un bon Nadal. E nós tamén. Bon Nadal!
Inglaterra. A miña lingua é inglesa, non sendo isto obstáculo para percorrer o mundo. A idade de 13 anos embarquei nun cargueiro e aos 20 convertíme en capitán. En 1568 a miña frota foi atacada pola frota española en Nova España e dende ese momento estou en guerra co Imperio Español. Nunha viaxe a Portugal para liberala da ocupación desembarquei e saqueei a Coruña e dende ali pasei as Illas Cíes. Tamén me dediquei a piratería nas Illas Antillas. E a miña volta a Inglaterra ataquei e saqueei Cádiz en 1587, destruindo máis de 30 barcos destinados á Armada Invencible. Polos meus logros fui nomeado vicealmirante pola raíña Isabel. Fui o primeiro inglés en cruzar o Estreito de Magallanes e din a volta ao mundo en 1580. E dende os confines do mar retorno a Galicia para desexar a todos os fianciños un feliz e próspero ano novo. Ola, somos os representantes do grupo de sexto B e este ano tocounos investigar sobre os submarinos da Segunda Guerra Mundial e a extracción de wolframio. Como vedes, vemos os tres super abrigados, debido a que fai moitísimo frío, xa que estamos informando nada máis e nada menos que diante da porta de Brandenburgo, gran icono da cidade de Berlín, a capital de Alemania. A nosa misión é informarvos sobre os submarinos que chegaron ata a nosa ría. Estes submarinos estaban moi preto das Illas Cíes para vixiar o transporte do wolframio, que necesitaba o exército alemán para endurecer as súas armas e loitar na Segunda Guerra Mundial. Este mineral saía do cargamento de Rande, moi preto do noso colexio, camiño das fábricas alemáns. Rematamos esta conexión dende Berlín, onde fai 5 anos caeu o famosísimo muro. Xa que estamos en tempo de Nadal, esperamos poder visitar esta fermosísima cidade e practicar o alemán, idioma que se fala neste país. Nos tamén queremos desexarvos un bon Nadal no Frián. E, pois, que nos veremos na próxima conexión.